Interpelación do Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda por iniciativa de don Ramón Vázquez Díaz sobre o pechamento de centros públicos de ensino no medio rural galego para o curso 2015-2016. Para formular a interpelación ten a palabra o señor Vázquez. Ben, bo día a todos e a todas. Bo día, señor conselleiro. Quero empezar anticipando que a miña intervención, señor conselleiro e señores deputados, non ten a intención de dirimir quen pechou máis escolas no rural, se o Bipartito ou o Partido Popular. O digo porque este sole ser un dos elementos centrais dos argumentos que emprega o Partido Popular agora de abordar esta problemática que eu creo que debera de ser asumida con altura de miras e con valentía política. Dende a que consideramos que competir, entrar nunha competición por saber quen o fai peor, fai un fraco favor para o debate político. Compitamos, pois, se é que temos que competir, por aportar as mellores ideas e as mellores solucións. Creo que iso servirá de axuda para o noso país, se de verdade é para o que estamos a traballar neste Parlamento. Polo tanto, dende a Alternativa Galega de Esquerdas, o único que pretendemos con esta iniciativa é, por unha banda, poñer sobre aviso, advertir sobre a grave situación que está a atravesar o ensino rural no noso país. Unha situación de auténtico exterminio que se agrava cada ano que pasa. En segundo lugar, defender o modelo educativo da escola rural, o modelo educativo específico do ensino no rural, polas súas potencialidades e tamén polas súas claras ventaxes. En terceiro lugar, clarificar que o futuro do rural, que o futuro de Galicia, en definitiva, as respostas aos problemas demográficos, aos problemas económicos e aos problemas estruturais do noso país non poden ser abordados deixando ao marxen a problemática do ensino no rural, as necesidades da escola rural galega. Pero decir que a situación do ensino rural é grave, señorías, é dicir moi pouco. Dende o ano 2003, Galicia perdeu 252 escolas no medio rural. 252 escolas que desapareceron e que farán de xeito irremediable e para sempre. E cando decimos 252 escolas, non só nos estamos referir a unitarias, que moitas veces se pensa que é a primeira das víctimas do peche de escolas, senón tamén a centros de educación infantil e primaria de varias unidades. Dende que goberna o señor Feijóo, pecháronse en Galicia, nestes últimos 6 cursos, 103 escolas, máis de 500 aulas que desapareceron do noso sistema educativo. Quero aclarar, por si queda algunha dúbida, que o presidente Feijóo, ao largo destas dúas longas legislaturas, foi o presidente de Galicia que pechou máis escolas no ensino rural. Foi o presidente, polo tanto, que ostenta ese triste récord. Sendo isto así, sendo esta política de terra queimada para o rural unha evidencia, polo tanto, temos que constatar que o señor Feijóo, dende logo, tamén é líder nesta faceta. Pero non foi o único, iso é a realidade, non foi o único. As décadas dos anos 70 e dos anos 80 foron un período que se deu en denominar o período das concentracións escolares. Durante eses anos se estendeu dende as instancias oficiais unha idea certamente negativa da escola rural. A escola rural era presentada como un síntoma de atraso, como unha fonte de dificultades para o sistema educativo e, polo tanto, algo que tiña que ser abordado. De feito, o peche de escolas no rural foi unha peza fundamental da política de terra queimada que facía antes referencia que aplicou o Partido Popular no medio rural e que se viu acompañada non só do desmantelamento da rede de escolas unitarias e das escolas rurais, senón tamén do desmantelamento dos sectores productivos específicos do campo. Unha estrategia esta, a do exterminio do rural, na que o PP contou coa inestimable axuda
dos inspectores de educación, sí, o digo así de claro, nunha época en que o acceso á función pública era cando menos influenciable dende instancias políticas. Inspectores de educación, célebres inspectores de educación, como o señor Francisco Cacharro Pardo, despois conselleiro de Educación e presidente da Deputación Provincial de Lugo durante 25 anos. Célebres inspectores de educación como a señora Manuela López de Esteiro, inspectora e despois tamén conselleira, ou o señor Celso Currás, tamén inspector e a postre tamén conselleiro de Educación. Axentes como estos acudían aos pobos a calmar o rexeitamento social contra o peche das escolas do rural e mesmo tamén acudían a calmar as protestas dos alcaldes das diferentes vilas e povos do país diante de o peche ou inminente peche dunha escola. Colaboraban desde instancias oficiais a través da Inspección de Educación a estender a idea de que as agrupacións escolares, os chamados grupos escolares, os macrocentros, ofrecían grandes ventaxas para o alumnado e para as familias. Se decía que os grupos escolares tiñan mellores instalacións, que permitían unha mellor organización da ensinanza, decían que nos grupos escolares, nos centros escolares, se impartía un ensino de maior calidade, con profesorado especialista e toda unha serie de ventaxas en contraposición coa situación do ensino no rural. Se ofrecía ás familias, e isto é moi importante neste contexto, transporte escolar gratuito e comedor escolar para facilitar o desplazamento dos seus fillos hacia ese grupo escolar. Resulta curioso que agora este mesmo conselleiro, así o fixo onte, chamara a eses servicios complementarios cando se reclama a súa gratuidade café para todos, cando era ese café para todos o que se ofrecía a esas familias como pretexto para pechar a escola da súa vila, a escola do seu pobo. Acentuábase así, con esta política, a visión da escola rural como portadora dun ensino atrasado. Potenciábase o complexo de inferioridade da escola rural e con el o estigma do rural. O estigma do rural, impulsado tamén, neste caso, desde instancias oficiais. Cando sabemos, e o sabemos tamén dende a ciencia pedagóxica, que ese estigma contra a escola rural é absolutamente infundado e que ese estigma tamén contra o medio rural carece de xustificación pedagóxica, pero tamén carece de xustificación lóxica. Hoxe sabemos, hai numerosa bibliografía ao respecto, que a escola rural contén unha serie de elementos positivos, intrínsecos ás súas propias características. O ensino no medio rural, a escola no medio rural se produce evitando o desarraigo dos alumnos, dos nenos e das nenas que nacen nesas vilas e neses povos. A escola rural permite que os nenos e das nenas crezcan nun entorno de xeito favorable, cercano ao seu propio ambiente familiar, cercano ao propio medio ambiente. A escola rural permite a proximidade con esas realidades da vida que moitas veces no medio urbán deixamos de costas, os ciclos e as etapas do medio natural, a cercanía co proceso de creación dos seus fundamentais, dos derivados do campo, etc. Pero, sobre todo, e quero deixar isto moi claro nesta intervención, a escola rural é un servicio fundamental para garantir a supervivencia das comunidades no medio rural. Sen escola, cando se pecha unha escola, o decimos de xeito resterado, se anuncia a morte dun pobo. E o temos visto en numerosas ocasións, como, en primeiro lugar, o procedemento habitual, se eliminan os servicios complementarios dunha escola. Se lles quita o comedor, se pon un catering, como despois se vai agrupando alumnado, se mistura alumnado de diferentes idades, se elimina profesorado especialista, se eliminan ciclos, se procede cos famosos agrupamentos. O 50% dos concellos da provincia de Lugo e Ourense teñen alumno agrupado de diferentes cursos e de diferentes idades. E despois, a medida que a matrícula dese centro vai baixando, se estenden os rumores de que a escola vai a pechar, pero sempre en verán, cando as familias non levan os seus niños á escola, cando se fai público nesa famosa orden de catálogos ese pecho de centros, cando xa é irremediable. Nos creemos que o goberno galego non é consciente das consecuencias que ten para o futuro do noso país
o exterminio do ensino no rural. E creemos que a situación é verdadeiramente límite, polo menos tan límite como para que de unha vez por todas se tomen medidas e se tome este asunto en serio. Por eso presentamos esta interpelación, porque queremos saber se este conselleiro, se a Consellería de Educación, se o Goberno galego é consciente da gravidade e da grave situación pola que está a pasar o ensino rural no noso país. Máis nada, de momento. Gracias, señor Vázquez.